A nova senda peonil entre as parroquias Vilagarcías de Bamio e Carril sitúase na contorna da intersección das estradas PO 548 e PO 192, unha zona de alto volume de tráfico. Ademais do itinerario de medio kilómetro, creouse un acceso ao cemiterio Carrilexo cun paso regulado por semáforo e unha senda de madeira. Se instalaron tamén este acceso ao cemiterio a través de unha instalación semafórica mediante pulsador e esta pasarela de madeira totalmente accesible, ademais de pino de madeira galega, que é importante tamén tirar, por suposto, polo produto galego e fomentar a nosa fantástica materia prima que temos en Galicia. Neste proxecto a Xunta investiu 330.000 euros. O alcalde de Vilagarcía celebra o investimento e o resultado dun proxecto dixo moi necesario para a veciñanza da zona. Unha obra pois moi esperada, moi demandada polos veciños e veciñas de Bamio e de Carril, porque, como ben dixeches, pois había un problema de seguridade vial moi importante, se levaba moitísimos anos demandando esta actuación. E máis, eu teño que decir que dende o principio, dende que eu son alcalde de Vilagarcía, falei deste proxecto con outras conselleiras e eres ti a conselleira que fixo realidade pois ter esta conexión. Aproveitando a visita, a conselleira de Infraestructuras avanzou que se dará continuidade á senda ata chegar ao núcleo de Carril. Será en dúas fases, unha a executar este mesmo ano e a outra o ano que ven. Por unha banda, a través dun proxecto de mellora de paradas de autobús que xa foi sometido á información pública, e o resto do tramo o faremos, o compromiso de que o faremos antes de que remate este ano 2025 para chegar ata Carril e conseguir así esa mobilidade sostible. A conselleira lembrou que estas intervencións se suman ás xa rematadas no marco do Plan de Sendas que permitiu nos últimos anos acadar máis de 21 kilómetros de itinerarios seguros na comarca do Salnés.